Bueno, en todo caso, eu é verdade que librei da mili por sordo, pero eu lle escoitei o enunciado da pregunta que fixen antes. Pero non hai problema porque fago a pregunta ao respecto da operación Z. Pero para evitar confusións, que me vai a responder a esta pregunta? Vamos a ver, señor Fajardo, o tempo está correndo e vai... No, no, pero dígame quen me vai a contestar. Vai a respostar o goberno. Vai a contestar o goberno, vale, vale. Bueno, no, explico esta intervención porque eu recibí unha chamada durante a hora da comida para cambiarme o orde das preguntas e aceitei gustosamente e me parece que os dous interlocutores non tivemos a boa capacidade de entendernos. Nos preguntábamos sobre a operación Z que se está a desenvolver nos xulgados por unha cuestión da actualidade que ten que ver con novas iniciativas e que, dende logo, precisan que dende a Consellería se den explicacións. Eu lle iba a preguntar á Conselleira, pero non sei que me vai a responder. Ou decía que íbamos a preguntar á Conselleira porque o primeiro que se plantea é que agora, dende o xulgado, se piden cales eran as responsabilidades políticas durante eses anos da Conselleira. E, polo tanto, existen dúas posibilidades, que se pidan porque se vai a imputar a Conselleira ou porque se vai a nomear en calidade de testemunha. Por tanto, queríamos que a Conselleira, dunha vez por todas, dé explicacións de que relacións mantiña con esta trama que utilizaba fondos destinados aos desempregados deste país para financiar, como aparece no sumario, o Partido Popular. Pero tamén queremos preguntarlle ao Goberno sobre esa modificación que fala da familia, porque o señor Gerardo Crespo fala de que ese conseguidor, o señor Pachi Lucas, o era conseguidor do Partido Popular, non só porque fose bo amigo de Feijó, sino porque o era de Rajoy e porque viña apadrinado pola familia de Pontevedra, ese concepto de familia que tan cercano á mafia maneja o Partido Popular. Por lo tanto, nos queremos preguntarlle ao Partido Popular como é posible e de onde ven esas amistades perigosas do Partido Popular con conseguidores en tramas corruptas. Amistades perigosas que parecen bastante habituais por parte do señor Feijó. Parece que ten unha capacidade bastante perigosa para non ter amigos con decencia. Non hai que recordar máis que os seus viaxes en yate pola Ría da Arousa. Por lo tanto, a pregunta é evidente. Ante esta nova situación, ¿podería o Goberno aclarar claramente que relación teñen co conseguidor desta trama e ata onde está implicado do Goberno logo das novas decisións da Xustiza de pedirlle a situación da Dirección Xeral de Formación e tamén da Conselleira de Traballo?